Seguimos avanzando nesta semana, unha semana que mañá será o Día Mundial da Radio, celebraremos, por suposto, o día seguinte San Valentín, Día do Amor, bueno, en fin de semana que temos por aí. Parece ser que a partir do 14, 15 nestes días, parece ser que veremos o sol. Parece ser. En fin, imos falar da realidade do día a día, imos ver como está transcurrindo a vida no Concello de Vedra. Está xa nos nosos estudios o seu alcalde, Carlos Martínez. Moi bo día, Carlos. Hola, bo día. Benvido novamente. Sube aí, vamos a escoitarte mellor. Bueno, como está indo todo por Vedra? Algúnha incidencia con isto de tanta chuvia, tanta borrasca? Alguna complicación? Obviamente un inverno como que levamos condiciona toda a actividade do Concello, ¿no? De calquer cousa que falemos. Sí, supoño que moitas actuacións están paralizadas. Claro, falemos de cuestións de obras, de actividades socioculturales, transporte, incluso onte nunha das nosas parroquias máis grandes, de feito a máis grande, San Xián de Sales, bueno, por unha avería eléctrica, bueno, pues tuveron moitas horas sin luz, ¿no? Sin luz. E a máis condicionado porque bueno, Fenosa non daba resposta porque estaba arransando outras averías noutros sitios e, bueno, pues terán que meter máis personal, pero non deron chegado a tempo para que os veciños... Foron moitas horas? Foron ainda bastantes horas, sí. Xa está recuperado todo. En principio sí. Bueno. Entonces eso condicionanos absolutamente todo, ¿no? Temos, imaginados as obras que están empezadas, temos a máis anécdota de unha empresa adjudicataria de unha obra que o ano pasado tamén lle coincidía facer a obra con moi mal tempo e os homes están desesperados, ¿no? Porque realmente, vamos, é complicado, incluso para as nosas brigadas. De feito, toda a programación de traballos que tiñas preparados en xaneiro e febreiro saltou todo polos aires porque estás dedicado todo o día a abrir cunetas, retirar árboles, resolver incidencias, etcétera. Sempre choveu, pero é que últimamente chove demais. Ten esa percepción o alcalde de Vedra tamén, eso de cambio climático, eso de que algo está acontecendo, de que isto é normal, pero que xa empeza a ser un pouco... A ver, o cambio climático é evidente que existe. Tamén é certo que a xente che di que estes son os invernos que había antes. O sea, tamén é certo, como eu digo, antes a xente bueno, traballaba as súas leiras, lle interesaba agua, tiña os manientes e os regatos traballados, cuidados, etc. Entón, bueno, había inundacións, pero non é como ahora que levamos moitos anos onde a xente escapa das aguas, entón fai cierres, tapa tajeas, etc. Entón, cando veñen así, 3 meses como veñen de choiva, ao final aparecen moitos problemas. Bueno, como vai a cosa por Vedra? Que se está podendo facer? En que está a traballar o alcalde? Bueno, falaremos do Entroido, importantísimo en Vedra, dos Xerais do Ulla, a Camelia, que tamén forma parte sustancial da xenda deste inicio de ano, pero en que outros asuntos está o alcalde metido? Bueno, estamos intentando reorganizar esa programación anual de actuacións, ¿no? Por exemplo, tíamos... As que se cancelaron, aprazaron? Máis que nada aprazar, ¿no? Non só estes primeiros meses do ano, que cando non podes estar reparando pistas ou asfaltando, precisamente polo tempo, pois tíamos programado seguir ca extensión da rede municipal de auga. Pero, claro, as temos paralizadas mentres non se compoña un poquinho o tempo, porque unha cousa é que podes facer esas obras en inverno e outra cousa é que as podes facer, bueno, diluviando todos os días, non? Outras obras como o da nave da estación, que o cambio de tellado e algunha outra reparación que hai a facer na nave están paralizadas precisamente polo tempo, o cual nos condiciona tamén a xornada da Camelia, porque neste 30 aniversario non as vamos a poder celebrar ali e temos que cambiar de sitio e facelas no entorno do Pazo de Ortigueira nunha gran carpa, como xa se ten celebrado unha vez, pero bueno, nos fastidia neste 30 aniversario non poder inaugurar esas obras condicionadas, como digo, polo tempo. Pero algo tamén moi importante, agora xa empezamos ca licitación, que creo que era unha obra, claro, moito tempo traballando para poder arranxalas que é o Centro de Saúde, non? Que vai en torno aos 600.000 euros, esa obra que, se tuvo que facer unha denta que a Xunta de Galicia para
para, bueno, poder refacer ao largo deste ano e se non chega este ano coller parte do ano 2027 e xa está todo en marcha, o sea, xa estamos ahora ca licitación, co cal esperemos que nos vindeiros meses teñamos adjudicada a obra e unha transformación completa. Bueno, non é completa porque sí que ten moitas necesidades. Ten moitas necesidades, sí, pero digamos que vai ter un lavado de cara moi importante, si é unha peza nova, en fin, vai ser unha transformación importante. Que pasa? Esa transformación vai a pedir máis transformacións. Por iso digo, que será o inicio dunha transformación moi profunda. Sí, logo temos que acondicionar o entorno, entón xa estamos pensando no proxecto en torno ao centro de saúde e algunha outra cuestión como é o sistema de calefacción que non vai introducido nesta reforma, máis que nada pola limitación presupuestaria, pero que a través de fondos do INEGA pretendemos afrontar pois no ano que ven. Está xa para licitar? Sí, estamos preparando os plegos para licitar, efectivamente. Bueno, pois o Centro de Saúde, unha boa nova da que vimos falando sempre que ven por aquí, pero que xa está no treito final deste período de licitación importantísima para que sexa unha realidade. Falaba da Camelia, 30 anos de historia, unha cita, unha celebración moi ben sellada do Concello de Vedra, con moito simbolismo e cunha programación, entendo, que con 30, esa cifra así que sempre decimos que é redonda, pois non sei se buscando novidades, non... Bueno, intentando, sobre todo manter, que hoxe en día xa é moi importante que teña esa capacidade de... Sempre o di, alcalde, sempre o di. Que nos concellos así, como pode ser Vedra, manter as cousas... É un reto hoxe en día. Bueno. Pero bueno, aínda así, creo que xa logramos unha das cousas que pretendíamos nestes 30 anos, que as jornadas en torno á Camelia non fora só ese fin de semana, ese acto onde se expón a Camelia, a flor, as composicións, que é algo moi particular de Vedra, non? É do único sitio en Galicia onde se fai traballos ornamentales coa Camelia, senón que estender ese valor, esa flor, ese concepto, que quede integrado dentro da sociedade de Vedra como un dos nosos símbolos e, por tanto, ahora xa temos actividades ao longo de prácticamente 3 meses, xaneiro, febreiro e marzo, que este ano, condicionado precisamente polo tempo, vamos a telas hasta maio, porque, por exemplo, a 15ª BTT da Camelia tuvo que aplazarse, que era de febreiro, e vai a celebrarse o primeiro fin de semana de maio. Pero, en calquer caso, ese conxunto de actividades tanto para cativos, para maiores, o concurso de dibuixo, a charlas formativas, actuacións musicales, actuacións deportivas, irmanamentos, este ano con Sociedade de Caselas, excursións, que vamos a volvernos a visita ali a Salceda o 14 de marzo, como digo, a exposición da flor, e este ano tamén con unha cuestión moi particular, no? Que na propia capital en Vedra, ali onde están as avenidas, pois fixemos unha pequena transformación e o día 28 faremos unha plantación conmemorativa precisamente plantando unhas 30 camelias, bueno, que realmente xa están plantadas, non vamos a plantar ese día ali, pero ese día faremos o acto e onde recordaremos algo que creo que é moi importante, un veciño non anónimo para nós, pero anónimo para moita xente, que era don Xesús Barral, que celebramos o 10º ano do seu pasamento, porque representa a idiosincrasia do veciño de Vedra, non? Como unha persona que na súa humildade, na súa forma de ser, é unha persona moi, como digo, moi normal, tiña unha enorme e variada plantación de camelias na súa casa, na súa eira, e sempre foi un dos impulsores, xa digo, de forma anónima, destas jornadas, non? E sempre expoñendo a súa flor, e sempre aberto a que fóramos a visitar, abriríanos a súa casa para visitar as súas camelias, e é un pouco o que representa a veciñanza de Vedra, non? Como digo, eu creo que non hai casa en Vedra que non teña unha camelia plantada na súa horta, na súa eira, nas súas fincas, e eu creo que nos representa. Un collo o coche e dá un paseo ahora no mes de febreiro e de mes de marzo por noso concello e virá sempre unha nota de color. Esa camelia
está en flor pois nas nosas terras. De aí, pois, que 30 anos ensalzando, vestindo, arroupando a Camelia con un montón de programación, que eso, que decía vostede, xa non hace 3 meses, pero este ano, coas inclemencias e demais, chegará ata maio, o sea, con deporte, con ocio, con música, con homenaxes e con... Sí, con concursos, con vistosidade, cultura, ¿no? con formación, como digo, moi orgullosos de que é un elemento que transcende a realidade da xestión municipal, dizer, goberne con goberne, como se non houbera concello, a xente seguiría facendo, cuidando e amando a Camelia. Pois que interesante, esa cita que distingue, que fai de Vedra algo singular e distinto. Entroido, alcalde. Entroido, sí. Vostede é moi de disfraz. Efectivamente, sempre nos sorprende. Efectivamente. E os medios nos facemos eco. Bueno, hai competición entre varios alcaldes aquí da contorna, pero vostede está aí arriba. Vamos a ver, alguén tuvo que iniciar isto e eu encantado, pionero. Efectivamente, e encantado de que me siguen a falar e oxalá fóramos moitos. Creo que, aínda que haxa xente que ao mellor lle chame a atención, eu creo que é unha maneira aparte de mostrar esa normalidade. O sea, por que se eres un alcalde ou un representante político non podes involucrarte nunha festa e pasalo ben? Eu creo que é o máis normal do mundo. Quere facer un chamamento aquí aos alcaldes da nosa contorna Facemos de que se disfrace e facer un concurso de disfraces de alcalde e alcaldesa? Pois hai que facelo. Eu a verdade que animaría o compañeiro Diego de Valdoduro, seguro que el se inició ese tamén lle dá. Sí, leva 2 anos, hasta que me pilla a min, que xa levo este ano será o 15º. Quédalle... Leva 15 consecutivos? Sí, levo 15. Bueno, mañán será a 15ª vez que aparezco traballando pois de algún personaxe. Non quere dir, non fai... Non sabe nadie. Eso é sorpresa, verdad? É sempre sorpresa. Hai anos que salen mellor, outros peor, pero hai algo que nunca falla. Ninguén sabe... Xa vostede mañá va ao Concello? Aparezco ali. Ali, disfrazado. Disfrazados, exactamente. Bueno, pues nada, estaremos pendientes. Bueno, pues animamos esa competición sana, divertida, que humaniza un pouco os políticos. Claro, non? Veces... Mira, a verdade é que, mira, o Venres de Carnaval, que mañán... Sí. Xa o facía cando estudiaba, bueno, cando era xoven, sempre fomos moi de disfrazarnos, porque agora falamos os xenerais da Ulla, pero a tradición carnavalesca na comarca de Santiago sempre existeu, non? O martes de Carnaval, como sempre digo, non é festivo en Vedra, pero non é festivo legal, pero realmente a xente faino. A xente chega unha da tarde. A xente collo día, pero aquel que traballa todos os días todo domingo, o martes de Carnaval, a unha para vai a tomar un cocido, está na casa, se disfraza, etc. Entón, eso sempre o tuvemos. Bueno, como digo, animo a que o Venres de Carnaval os alcaldes teñan algún guiño con este acontecimiento tan noso. Queda dito. Xenerais do Ulla, que tan noso tamén, Sí, e por desgracia este ano tamén moi condicionados polo tempo. Moi condicionados polo tempo, de feito nos das 4 parroquias. Xa o ano pasado en algún concello, a chuvia, pero este ano... Sí, este ano a nos tocou o de San Miguel Sandón púdose celebrar, pero outro día o de San Pedro de Vilanova chegou ás 2 da tarde, tuveron que modificalo. Teñen un local pechado e ao final foron todos para ali a seguir celebrando, pero bueno, todo o que é o desfile que dos propios xenerais a través das aldeas da parroquia, pois non se pudo facer. Xenerais do Ulla, hai retranca, bueno, é moi galego, de moita tradición, e onde, bueno, pois algún sae mal parado. Sí, sempre con respeto. Vamos a ver, eu animo a nós quedanos o fin de semana do 21 e 22, precisamente o da Camelia, son en San Xián de Sales e na parroquia de Trove, non? E animo que a xente vaya a velos, non? Que se acerque, pero non só ver os atranques. O de San Xián de Sales, estivemos o ano pasado, é unha toleria de xente. O San Xián de Sales, sí. O de San Xián de Sales, eu recordo algún ano de temporada. O ano pasado levou, un pouco vostede. Pero é que tes que levar. É que malo se non levas. Eu me preocuparía se non leváramos. Esa é a verdad. O sea, eu creo que levo 2 e nos 2 dan leña, pero eso non é malo.
Iso é que, bueno, iso é parte do Antroido, parte da nosa idiosincrasia. E, como digo, o importante é que, porque se non falan de ti, entonces sí que empézate a preocupar. Se non te vacilan, entonces empézate a preocupar. Total. Decía que o 21 e 22 quedan eses dous puntos do Entroido para ir a Semana Santa, vamos. Sí, esperemos que o tempo, eu creo que Pensa que vai acompañar, Eu estou convencido que sí, porque eu creo que aínda que chove un poquinho, simplemente que non faga que non diluvie. Que non diluvie, faga temporal, eu creo que a xente xa vai a salir en masa, non? Bueno, os xenerais da Ulla, a Camelia, son, bueno, arrancas así o ano, sempre en Medra. É algo moi importante, o Entroido, a Camelia, que marca o ritmo e o tempo dos primeiros meses do ano, xunto co día a día de, bueno, pois de mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. Está moi marcado isto. Está moi marcado e é unha maneira de empezar o ano a tope, un ano que despois continúa con un montón de actividades hasta a fin de ano. Eu sempre digo que nin en xaneiro podemos descansar, non? Que por un lado non deixa de ser bo a nivel social, administrativo e político, a nivel personal, a nivel familiar, é tremendo, porque non tes un fin de semana libre. Por certo, chegou algo de cartos da Diputación do Pos ao Concello de Vedra? Sí, vais a aplicar en algo? A ver, nos sempre... hai unha gran parte que se destina a manter servicios, a gasto corriente, e despois, sumando os pos complementarios que van vir ao largo do ano, pois destinas máis ou menos mitad e mitad, pois mitad a gasto corriente e mitad a obras. A execucións varias. Justamente. Xa levamos un ano e este ano seguiremos destinado fundamentalmente a reparacións de pistas. É algún déficit que temos no Concello. Este ano vais a co inverno que temos vais a notar especialmente estradas, fochancas, efectivamente, entonces, bueno, eses cartos vas a destinar en gran parte a reparación de pistas municipales. Hai moita queixa de veciños pois eso, do malestar do viario. Sí, somos conscientes delo. Eu creo que hai que ser realistas, donde non hai para todo. Durante moitos anos dedicamos moitos recursos a potenciar esa actividade social, a actividade cultural, a apoiar as institucións, a dedicarnos ás persoas, non? Cando estamos en 40.000 horas de dependencia de SAF é porque iso consume moitos recursos propios, entón en algún sitio se resinteu. É certo que levamos 2 anos que temos que priorizar na reparación de pistas, empezamos con elo, seguiremos nos seguintes anos porque hai que buscar o equilibrio, non? Hai unha queixa conxunta, da igual a cor política, neste descenso, pero do SAF, o Servizo de Axuda a Fogar, como está afogando en certa medida as administracións locais, non? Sí. Debería haber unha revisión, debería haber un maior apoio, A ver, eu creo que, bueno, en primer lugar, agradecerlle a Xunta de Galicia que o acordo que a FEGAN alcanzado nestas semanas, bueno, de logo é un alivio moi grande, moi importante para nós, o sea, que nos suban xa este mesmo ano 4 euros esa aportación e a 6 en 2 anos, bueno, pois a verdade é que un alivio importante. Soluciona o problema, non? O problema é transversal e aquí o maior problema témolo en que o Estado non está aportando a súa parte. Aquí se falou de que a dependencia iba a ser soportada a 50% comunidades autónomas, 50% Estado. O Estado non está cumplindo que a súa parte. Eu xa que estou na FEN, ali estou repetindo constantemente. Outro día estuve en unha reunión para falar precisamente deste tema e poñer blanco sobre negro sobre a financiación que o Estado nos debe ahora mesmo as comunidades autónomas, en especial a Galicia, que ten unha particularidade moi concreta. E que está asfixiando e que está limitando e coartando a melloría de servizos básicos. Vamos a ver, o ano pasado destinei en cerca de 350.000 euros de fondos propios a dependencia, o SAF. Que significa eso? Que é un servizo imprescindible. Imprescindible. Que non podes, porque é unha obra que non teño cartos, non a fago. Predependencia tes que prestala así ou sí. Entonces, cuestión, nós non tiñamos que poñer nin un solo euro para eso. A gestión sí, que iso poñemos con o noso personal, con o noso tempo, etc. Pero non tiñamos que poñer nin un solo euro.
Se eu ano pasado tuvera 350.000 euros para en cantas pistas non podría ter arransadas ou pequenas obras ou pequenas necesidades ou implementar outros servicios que son moi necesarios para a población. Bueno, pois iso que lle pasa a Bede lle pasa a todos. Isto con independencia do color político. Sí, isto ao final é un servizo e ben así. Por eso tamén quero agradecer de novo, vamos, que a verdade é que ese acordo alcanzado entre Xunta de Galicia e FEGAN, bueno, pois moi importante porque nos alivia un poquinho que estábamos a punto de pechar as portas, e isto, bueno, pois nos dá unha certa tregua, pero temos que seguir pensando para que Madrid poña o seu grado de dinero. E algo máis, vou lanzar tamén outro chamamento. Eu creo que aquí tamén todas as partes, sea patronal, sindicatos, administracións, inspeccións, etc., nos temos que sentar nunha mesa e temos que chegar a un acordo, porque de nada sirve que ahora nos den máis cartos e mañán, eu estou licitando ahora mismo a 26 euros hora, pero se isto sigue así, dentro de 3 anos licitarei a 30 euros hora, será imposible. Entonces, ou nos sentamos todos... Dixo vostede algo moi sintomático, que non deixa de ser unha expresión, pero de seguir así, pechamos la porta. Cuidado con esa expresión é... Bueno, pero que é unha... realmente dura, de que non se chega, de que ata aquí. Pero tamén apelo a que é unha responsabilidade de todos. Non é só de quen goberna nun concello, na Xunta ou en Madrid, senón eu creo que aquí, repito, en nome do emprende, sen dicilo, o sea, que responsabilidade de patronal, responsabilidade de sindicatos, responsabilidade de administración, temos que armonizar a legislación laboral e sociosanitaria, etcétera. Digo, é un tema complexo, e como tal temos que abordar. Sí, que unha queixa que agora di o alcalde de Vedra aquí nos nosos micrófonos, pero alcalde, alcaldesa que pasa por aquí, é unha queixa compartida, por lo tanto, o gallá chegue a algún lado, para dar solución. Pois nada, mañá estaremos pendentes, alcalde, de ese disfraz que dará colorido o Concello de Vedra, e, bueno, pois outras actuacións que iremos pois falando máis adiante, cando nos visite novamente. Moi ben. Feliz entroido. Pois moitas gracias e estades invitados a participar nel. Graciñas. O alcalde de Vedra con nós, Carlos Martínez.